Este que ven é o momento do paso a disposición xudicial en Muros dos 11 detidos no último operativo antidroga desenvolvido na comarca da Arousa, coñecida como Operación Saona. A policía detivos pola súa presunta relación co grande alixo de cocaína de case 4 toneladas comisado na Pobra hai uns días. Os investigadores creen que a droga chegou a Galicia nun narco submarino e que os arrestados forman parte dunha banda criminal dedicada ao tráfico de estupefacientes a escala internacional. Galicia defenderá na conferencia sectorial de vivenda que se construa máis para abaratar o prezo dos pisos. A conselleira de Vivenda aposta por axudar os promotores e rexeita que o Ministerio queira fixarlle esas comunidades os criterios para contratar as obras. No se puede dejar a los particulares, por más que, por supuesto, queremos colaborar y que ellos colaboren con nosotros en la promoción de este parque público, sino que tenemos que intervenir. O que non pode ser é que se nos diga en que temos que cofinanciar sen estar de acordo. E miren esta imaxe, ringleiras de xente agardando para mercar un roscón de Nadal. E iso que aínda estamos a 26 de setembro. O motivo, o peche dunha confeitería mítica que durante anos adozou as vidas de moitos coruñeses. Saúdos, boas tardes. A Xunta de Galicia critica o plan de vivenda presentado ao Goberno Central. A próxima semana, a ministra do ramo convocou as comunidades e a representante galega vai trasladarlles as súas propostas e reticencias. A conselleira de Vivenda cre que o texto actual invadiría as competencias autonómicas. Isabel Rodríguez presentoulles este venres aos promotores públicos o Plan Estatal de Vivenda para o próximo lustro. Para garantizar derechos no se puede dejar de la mano del mercado, no se puede dejar a los particulares. As comunidades autónomas, que son as que terán que aplicar o plan, convocou unas os xoves da semana que ven. A conselleira galega do ramo acudirá ao Ministerio para expor as súas críticas ao texto. Tamén solicitou unha reunión bilateral previa para explicarlle as súas propostas. O problema da vivenda non se soluciona só con axudas ao alugueiro. Hai que construir vivenda. O plan prevé un investimento de 7.000 millóns de euros en 5 anos que terían que aportar nun 40% ás comunidades autónomas. Tiene que ser una colaboración leal, tal y como nos mandata la Constitución. No caso de Galicia, significaría quintuplicar o investimento actual. Un esforzo orzamentario que Galicia, por suposto, que está disposta a asumir, pero que non pode ser é que se nos diga en que temos que cofinanciar sen estar de acordo. É que a Xunta cree que este plan invade as súas competencias. Chega ao absurdo de que nos indica ás comunidades autónomas como temos que contratar as obras. O Goberno Central agarda aprobar o plan antes de fin de ano. En España, o IBE que grava as obras na vivenda é do 21% e pode rebaixarse ata o 10% no caso de que o inmoble sexa para uso dun particular. En Portugal, ese imposto é do 23%, pero o Goberno luso acaba de anunciar unha baixada de ata o 6%. Un exemplo, para unha vivenda de 200.000 euros, o IBE do 21% representa 42.000, mentres que o do 6% é de 12.000 euros. A intención do Goberno de Portugal con esa rebaixa do IBE é facilitar a construción e a rehabilitación de pisos, especialmente nas zonas máis caras como Lisboa ou o Porto. Imos ata alí, Brais. En concreto, esta reducción do IBE para as obras de casas inferiores a determinados valores é parte dun paquete de medidas que pretenden combater a crise de vivenda que vive Portugal, aumentando precisamente a oferta de casas no mercado. Por iso, tamén se pretende axilizar a burocracia ou ofrecer determinados descontos fiscais aos propietarios que aluguen o seu apartamento a un prezo moderado, segundo define a propia lei. Porén, estas medidas deben ser aínda aprobadas no Parlamento, que non é seguro porque o Executivo de Montenegro goberna en minoría. De feito, esta proposta está moi por detrás do que unha grande parte da oposición demanda e ve como a verdadeira solución, é dicir, unha maior construción de vivenda pública. Outro sector con boas perspectivas económicas é o da minería. En Galicia temos cobre, cobalto ou terras raras moi apreciados na nova industria e na transición enerxética. O sector pide aproveitar as oportunidades que se abren coa declaración por parte de Europa de algunhas explotacións como estratéxicas.
Ante o desafío do cambio climático, o sector mineiro reclama un papel determinante para conseguir materias primas imprescindibles. Apoiarnos nas enerxías renovables necesitamos as materias primas que nos permitan facer os paneles solares, como por exemplo o silicio, o cobre, os molinillos da eólica, que estamos falando tamén de cobre, aceiro, etcétera, etcétera. Por iso, din, é fundamental a aposta que fai a Unión Europea polos minerais críticos para evitar a dependencia de terceiros. Poder tenerlos aquí nos haría mucho más fuertes, a nuestra industria más competitiva. Por otra parte, nos ayudaría a las empresas a cumplir con nuestros compromisos de reducción de huella de carbono al disminuir lo que son todos los transportes internacionales. Das terras raras empezamos a oír falar en plena guerra comercial entre os Estados Unidos e China. Galicia ten varios depósitos. O sector reclama máis investigación. Galicia es una región que tiene muchísimos tipos de metales diferentes y las tierras raras entre ellos también, pero creo que está poco investigado. A Unión Europea sinalou que en Galicia hai 17 das 34 materias primas consideradas críticas e seleccionou a mina de litio de Doade como un proxecto estratégico para impulsar a extracción. Ano tras ano se ve que realmente hai un examen riguroso das posibilidades destes recursos naturais para poder extraelos cunha normativa específica. Creemos que se respeta pois esa normativa non podemos deixar pasar oportunidades. Un sector sinala que quere facer as cousas ben e que pide que se axilicen os trámites por parte das administracións. Tamén de política industrial, os socialistas galegos celebran a posible paralización de Altri logo de que o Goberno excluíse do seu plan eléctrico a provincia de Lugo. Destacan que o seu secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, foi clave na decisión que tomou o Ministerio de Industria. O partido que estudia, que analiza, que entende, comprende e que dá as posicións políticas referentes e importantes sobre os temas que lle preocupan, como foi a posible implantación de Altri e o Partido Socialista e Gómez Besteiro, que ademais creo que a súa posición política foi determinante e foi seguida e é a principal referencia política na evolución do caso Altri en Galicia nos últimos meses. Alfonso Rueda lamenta que por ese non a Altri toda a provincia de Lugo quede fora da nova planificación eléctrica do Goberno. Nun acto co clúster de Enxeñaría, o presidente pediulles ás organizacións profesionais que apoien os proxectos que cumpran a lei e xeren emprego. Por negarle la conexión a una empresa concreta, dejan sin conexión a toda una provincia. Eso no lo entiende nadie. Echo un poco de menos una visión más profesional que diga, oiga, pues si esto puede ser, nosotros queremos que sea, porque esto es trabajo aquí. Y si os están diciendo que las cosas se van a hacer bien, pues nosotros queremos que se hagan. Porque si no, al final se convierte, todo se va al terreno de la política, entre plataformas que tienen mucho de político, que se oponen sistemáticamente, y una administración que dice que sí y que al final nos reducen simplemente al terreno político de tener que discutir con esas plataformas. O Aeroporto da Coruña dá un paso xigantesco. A compañía Repsol vai trasladar a súa actividade do porto interior, onde agora opera o exterior. O cambio da situación transformará as instalacións da Punta Lagosteira. Eduardo Herrero. Sí, a concesión actual de Repsol estaba vixente ata finais do ano 2027, pero acaba de chegar a un acordo coa autoridade portuaria para acelerar ese proceso e poñer en marcha de inmediato o seu traslado definitivo xa a estas instalacións do porto exterior de Punta Langosteira. A petroleira vai investir 140 millóns de euros que, sumados aos 110 millóns da primeira fase do proxecto, supoñen un orzamento global de 250 millóns. A compañía asegura que deste xeito confirma o seu compromiso co presente e co futuro económico da Coruña e do conxunto de Galicia. Repsol vai ocupar aquí preto de 130.000 metros cadrados. O acordo ao que chegou nas últimas horas coa autoridade portuaria contempla unha prórroga de 15 anos de actuación que se suman á concesión actual de 35. Tamén de moito interés para Galicia é que en outubro comezarán as reunións técnicas entre a Xunta e o Goberno para transferir as competencias dos aeródromos que non son de interese xeral e os permisos de traballo das persoas estranxeiras. É o acordo ao que chegaron esta mañá en Santiago as dúas institucións, pero o conselleiro de Presidencia lembra que hai outras dúas peticións sobre a mesa: a colaboración das administracións nas alertas meteorolóxicas e o traspaso da AP9. A ambos os dous temas referíronse despois desa reunión. Escoiten.
Trabajaremos también conjuntamente para reforzar los servicios que presta AEMET junto con los que tiene también Meteo Galicia, de todas esas instalaciones que tiene, que pueden también ayudar a que la respuesta científica a las previsiones meteorológicas pues sea lo máis acordada entre os dos organismos. O que temos que poñer enriba da mesa é o rescate da AP9, non? Ten rematado o período de presentación de alegacións por parte do Goberno de España e lle solicitamos tamén ao Secretario de Estado que nos den información acerca do proceso, porque a día de hoxe a Xunta de Galicia, donde transcorre íntegramente esta infraestructura, non temos información si se teñen presentado alegacións, si non se teñen presentado alegacións, ou cal é a decisión do Estado neste sentido, non? E polo A viticultura heroica da Ribeira Sacra conta cun novo aliado da man da tecnoloxía. Os drons chegan para axudar a salvar as pendentes máis pronunciadas na recollida da uva. Vémolo nuns minutos. E a imaxe da fin de semana vai ser a de Begoña Gómez mañá nos xulgados, citada polo xuíz Peinado para recoller o auto que propón xulgala cun xurado popular por presunta malversación de diñeiro público. O ministro de Presidencia, Félix Bolaños, insistiu hoxe nas súas críticas aos xuíces e admitiu que se queixou ante o Consello Xeral do Poder Xudicial para frear as súas actuacións. Yo he presentado escritos de queja ante el Consejo General del Poder Judicial. Es decir, cuando he sufrido alguna irregularidad, lo he puesto de manifiesto ante el órgano competente, que es el Consejo General del Poder Judicial. Y a partir de aquí, yo lo hice con total discreción. Es decir, no quise hacerlo público porque lo que pretendo es que el Consejo General del Poder Judicial haga su trabajo con tranquilidad. E polémica co envío do buque Furor da Armada Española para apoiar a flotilla que viaxa a Gaza. Nas últimas horas, Pedro Sánchez asegurou que o navío non se confrontará coas forzas israelís. Pero a oposición asegura que nin o goberno ten clara a misión deste buque. María Cheda. Si Antía ten unha eslora de 94 metros, unha tripulación de máis de 50 persoas e canóns de orixe Israel. O buque Furor partiu pasada a medianoite de Cartaxena, tardarán entre 2 ou 3 días en poñerse a carón da flotilla e as reaccións non se fixeron agardar. Como era de esperar, o goberno aplaude a súa decisión, din que van en apoio desa flotilla, pero pro Partido Popular esta é a última cortina de fume de Pedro Sánchez e empregando para ela a mesmísima Armada. Non son as únicas voces discordantes, tamén dende a Marina non entenden esta operación e din que ten fins políticos. Escoitamos o almirante Ferrolán Rodríguez Garat. A Israel, evidentemente, este asunto no le preocupa, no va a destruir, no tiene la menor intención de destruir a la flotilla mientras navega hacia allí, y lo que hará será lo que ha hecho siempre, detener a los integrantes de la flotilla tan pronto como entren en la zona contigua a su mar territorial. Ni España ni Italia se van a oponer a ello y, por lo tanto, ni en las capitales, en las capitales en Tel Aviv o en Roma o en Madrid, este asunto preocupa en absoluto. Esta tarde, a esperada intervención de Netanyahu na ONU. Chega decidido a rexeitar o Estado palestino mentres medra a presión pola ofensiva de Gaza. Pero non é o único conflito que ten aberto nestas últimas horas. Xa están vendo, é Donald Trump. Advirte a Netanyahu que xa é suficiente, que non permitirá que se anexione Cisxordania. En menos dunha hora saberemos cal é a resposta do primeiro ministro israelí, que xa está en Nova York. Os medicamentos patentados de farmacéuticas que non teñan planta nos Estados Unidos terán un arancel do 100% a partir do 1 de outubro. Donald Trump anunciaba hoxe unha nova batería de taxas ás importacións que inclúen outros produtos como camións pesados ou mobles de cociña e baño. A economía española segue medrando por riba do 3%. O investimento e o consumo dos fogares convértese no principal motor da economía que creceu 8 décimas entre abril e xuño. Tamén subiu o gasto público mentras que se frean as exportacións. O Consello de Ministros do próximo martes vai aprobar o reforzo do rexistro horario nas empresas. Queren salvar así unha parte do proxecto de reducción da xornada laboral que caeu na súa tramitación no Congreso. Había unha peza que era a clave para garantir o cumprimento do exceso de horas extras no noso país. E agora anuncio vos, como saben Pepe e Unai, que o próximo martes
vai con carácter de urxencia a tramitación do control horario do rexistro horario no noso país. Galicia sitúase á vanguarda da produción de proteínas vexetais, un sector en crecemento que está revolucionando a industria alimentaria. O vindeiro ano comezará a funcionar en Curtis, unha planta que transforma o bagazo da cervexa en proteína vexetal. Estrella Galicia e Proteins e a Xunta alíanse para darlle vida á primeira planta de transformación de proteínas vexetais de Galicia. A materia prima será o bagazo procedente da elaboración da cervexa. Os expertos aseguran que a nosa comunidade reúne as condicións para transformar este bagazo en proteína vexetal. Galicia reúne unas condiciones espectaculares del punto de vista tecnológico, del punto de vista de recursos, materias primas como el agua, que es un elemento fundamental para que los procesos biotecnológicos que estamos haciendo aquí adentro dentro de unos meses pues se puedan llevar a cabo. O futuro da alimentación pasa por fusionar as proteínas de orixe animal e vexetal. Por iso a Xunta aposta por un proxecto que sitúa a Galicia á vanguarda do sector alimentario. Unha actividade que estou seguro que no futuro vai ter moitísima proxección, como é todo o que ten que ver coa nova alimentación, cos consumidores cada vez máis exixentes, coas proteínas vexetais que están empezando, pero será unha realidade en moi pouco tempo. A primeira empresa deste tipo, con esta potencia, con esta capacidade, con este futuro, se vai instalar en Galicia. A planta comezará a funcionar o vindeiro ano e dará traballo de forma directa a máis de 100 de persoas. Detrás dun baixo rendemento escolar, dun déficit de atención e mesmo de algúns problemas de vista, hai en moitos casos un baixo consumo de peixe. Os nutricionistas advirten de que os nenos deben consumir 3 racións de peixe a semana para un desenvolvemento físico e cognitivo axeitado. Nós estivemos nun colexio onde a todos os nenos lles gusta o peixe e todos falan galego. O peixe sabemos que non é algo que lle suela entrar á primeira polos ollos aos rapaces, entonces, bueno, hai no que poñer apetitoso. No colexio público Víctor Sáenz de Mazaricos, a cociñeira prepara robaliza a plancha para preto de 70 comensais. Tomarán o peixe acompañado de ensalada de segundo prato. Solemos ter os martes e os jueves peixe e ao mellor algún día máis por semana non peixe concreto, senón arroz de marisco, arroz mariñeiro ou chipiroso, así. Si ves comendo do enfronte, ti tamén comes. E na casa sempre andamos un pouco con máis queres isto, queres o outro, fago xa aquel outro. Sin embargo, aquí é o que hai. Soen comelo bastante ben. O que priorizamos sobre todo é que sean alimentos frescos e que sean alimentos de calidade. Por eso, a final de curso non nos quedan moitos cartos. Os produtos do mar teñen nutrintes necesarios para o desenvolvemento físico e cognitivo dos cativos. Me gusta pescado, pan e chorizo. A mí o peixe que máis me gusta é o salmón, a lubina, o rodaballo e o bacalao. A casa non o fan tanto e aquí, cando o fan non moi ben. Caballito. Un menú sen os ácidos graxos que aporta o peixe, o DHA, terá consecuencias na saúde, segundo os expertos. É fundamental para o desarrollo neuronal dos nenos, tamén a nivel ocular, para a vista, retina. Entón, estamos atopando estudios nos que se ve que nenos con déficit de DHA teñen problemas de hiperactividade, déficit de atención, está moi relacionado, problemas no rendemento académico. O ideal sería que tomaran 3 racións á semana. En cantidades, depende tamén do neno, da inxesta que teña o neno, pero unha ración entre 50 e 70 gramos sería o ideal. A nutricionista suxire algunhas preparacións máis atractivas para os cativos. Facer unhas albóndigas de peixe, uns palitos de peixe, unha lasaña de peixe, para intentar que os nenos consuman este alimento. A poucos días de rematar o mes, preguntámonos como foi a costa de setembro, porque se cadra é máis dura que a de xaneiro. Vimos dos gastos do verán e, sí ou sí, as familias que teñen fillos han de enfrontarse aos inevitables gastos da volta ao cole. Porque a costa de xaneiro gañará en fama, pero son iso. Realmente me atrevería a decir que mesmo xa hai tempo que esa costa de setembro xa superou realmente a de xaneiro. Por que? Pois porque os gastos da costa de xaneiro non son tan imprescindibles, porén na de setembro
A volta ao colo trae consigo unha sorte de gastos que son imprescindibles, que son obrigatorios e que ademais non paran de medrar cos anos. O máis dura esta porque tes que facer o gasto sí ou sí, non che queda máis remedio. En xaneiro estás pagando un pouco o consumismo do Nadal e tal co cal este mes é terrorífico. Na costa de xaneiro podes pasar sen regalos, pero para ir ao colexio o tes material ou non podes ir. Libros, roupa toda nova, as actividades tamén que comezan, fútbol, balonceo, e todo o que fagan, claro, que se gasta máis. Sí. A costa de setembro sempre pronunciada, verdade? Sobre todo cando tes nenos. Preguntamos como de pronunciada pode chegar a ser. Achéganos datos anuais centrados principalmente nos gastos do curso escolar. Nos vemos en cantidades que poden oscilar tranquilamente entre os 950 e os 2.600 euros por neno e ano, dependendo, como digo, de se asiste a un centro público, a un centro concertado ou a un privado. Preguntamos tamén a expertos na rúa como facer para afrontar este gasto. Hai un consello estrela. Entón é fundamental saber de que recursos dispoñemos e cal son os gastos imprescindibles que debemos afrontar. Si ven indo a recoller uvas aos viñedos no mes de setembro para poder levalo ben. Administrar o que hai para que cando chegue a costa ter recursos para poder pagar os gastos que hai fijos. As estructuras en principio non debería de ser distinto a outro mes normal. Previsión e previsión, aínda que as costas poden aparecer en calquera momento. A ver, que son duras todas as costas, a de setembro, a de outubro, a de xaneiro, a de decembro. A orografía da Ribeira Sacra fai que a vendima adquira, diríamos, sen moito exagerar, aires épicos. Traballar entre empiñados viñedos non é nada doado, pero a tecnoloxía podería botar unha man. Estanse facendo probas con drons para poder cargar as uvas das zonas de cultivo máis inaccesibles. Así se carrean as uvas na Ribeira Sacra. E así poderían transportarse no futuro, un salto cualitativo. Este é un dos primeiros ensaios que se fai para comprobar a eficacia do uso desta tecnoloxía. Somos un ADO que todo o traballo prácticamente se realiza a mao como fai siglos. Estamos, digamos, que testando o que temos actualmente aquí e vendo o que hai no futuro para ver se isto pode ser desarrollado e é útil para os viticultores. A proba de carga desenvolveuse con éxito. Unha experiencia moi positiva, unha posible vía para nun futuro poder traballar con estes sistemas de drons. O aparello foi quen de trasladar a caixa con uvas da viña a adega, pero a súa capacidade, uns 30 kilos por viaxe, fai pensar que a súa autoridade sería práctica só en terreos especialmente complicados. Son viñedos donde hai que acceder a pie, subir grandes cuestas con la caja al hombro, pues a lo mejor tiene más sentido que si son viñedos pues donde entra el tractor y se lleva todas las cajas de golpe. Moi útil, sen dúbida, na aplicación de tratamentos fitosanitarios. A descarga de materiais, de postes, de alambres, de planta para replantar, de abono. Temos pouca mano de obra, a xente envexecida e é un traballo bastante sacrificado. Queremos sacarlle parte dese traballo que... A iniciativa forma parte do proxecto Sky desenvolvido polo INECO que promove o uso de drons para prestar servicios clave en zonas rurais. A Uber e Cabify saíulles un competidor na área metropolitana da Coruña. A multinacional de VTC Bolt, presente en 600 cidades de 50 países, opera agora na Coruña. No sector do taxi aseguran que van estar vigilantes para que cumpran a normativa autonómica. Todos os vehículos de Bolt son 100% eléctricos, prometen mobilidade verde e axilidade na prestación do servizo. Queren que desde a súa aplicación, ademais de servizos de VTC, se poida avisar os taxis locais. Está muy normalizado en prácticamente todas las 600 ciudades donde operamos en todo el mundo que combinemos tanto taxi como VTC. Al final, nosotros somos una plataforma que intermedia entre usuarios y transportistas. Sí que es verdad que los primeros días hemos tenido bastante más demanda de lo esperado y del miércoles el servicio estaba totalmente colapsado, ¿no? Os taxistas da Coruña apuntan que máis do 90% da súa frota tamén é verde e aseguran que ningún dos máis de 500 taxistas das dúas asociacións da cidade se van a ofrecer na app de Bolt porque teñen unha propia. Con moitas reticencias ante a chegada desta multinacional con matriz en Estonia, os do taxi din que vixiarán que a nova operadora cumpra as regras. Os traslados urbanos e inmediatos están reservados pro taxi segundo a normativa autonómica.
Con Uber hemos visto coches deles cargando nas paradas, a mano levantada. Claro que temos moita preocupación porque vemos que cada día hai máis, vamos a chegar a un punto en que vai haber máis incluso que taxis na propia cidade. Instan o Concello a evitar a competencia desleal. No último ano e medio, a Xunta rexistrou por parte de operadoras VTC máis de 43 infraccións. Arde un coche nun accidente registrado esta mañá na AP9 á altura do lugar de Sigüeiro a poucos kilómetros de Santiago. O turismo bateu contra un camión de mercancías perigosas. O impacto fixo que o motor do coche se incendiara. Afortunadamente o condutor logrou saír e poñerse a salvo. O lugar do sinistro desprazouse un amplo dispositivo de emerxencias. O accidente provocou algunhas retencións nese treito da autoestrada. E o descoido dun condutor fixo que o seu vehículo caera ao río en Tui. Por sorte, non houbo danos persoais e o ocupante saiu ileso. O que se complicou foi o rescate do vehículo. A Comandancia Naval do Miño tivo que colaborar na localización do mesmo, que foi arrastrado pola corrente e estaba totalmente afundido. E atención a este dato. 1 de cada 5 falecidos en accidentes de tráfico son peóns. Na maior parte dos casos, os atropelos non son por culpa súa, senón dos conductores. Pero hai un novo perfil moi preocupante, o denominado peón tecnolóxico. Cristina. Chámanlle así a xente que vai pola rúa móvil en man mirando a pantalla cos auriculares postos ou todas as cousas á vez, o que os distrae da atención ao tráfico. Pasa sobre todo entre xente nova de 18 a 25 anos en espazos como este, en ambientes universitarios ou de lecer. É unha realidade cada vez máis extendida. Abonda con deterse un momento na rúa para ver pasar xente distraída co móvil ou abstraída no que escoitan polos auriculares. A veces sí que pasa, que estás muy concentrado a lo que haces y que no prestas tanta atención a por dónde vas. Que pasa algún coche súper rápido e ti dis, ai, Dios mío, e quitas un segundo auricular e dis, ai, Dios mío, atropéllanme. O denominado peón tecnolóxico abunda especialmente en espazos universitarios ou de lecer para a xuventude. Xente de 18 a 25 anos a que lle resulta difícil desprenderse do móvil incluso para camiñar. Non me gusta moito ir sen a música, verdade. Eu sei que non concibo ir sin cascos pola rúa se vou eu sola, sabes? Moita xente, sobre todo da nosa idade, sole ir co móvil na man. Procuro non estar co móvil mentres camiño pola rúa, pero sí que é certo que envío moitos audios. As infraccións máis frecuentes son cruzar indebidamente, sen respetar os semáforos e por sitios non habilitados. Cando levas auriculares, por exemplo, deixas de percibir os sons do tráfico. Cada día os vehículos son máis silenciosos, tamén o vehículo eléctrico, co cual xa é difícil percibirlos de por sí. Así é todo, hai que sinalar que o 72% dos atropelos non son culpa dos peóns, senón dos condutores. Nos minutos amosaremosles o microscopio máis sofisticado e novo do mercado. Incorpora tecnoloxía 3D e intelixencia artificial. Preséntase estes días no Congreso de Oftalmoloxía que se celebra en Santiago e promete unha mellora significativa nas intervencións cirúrxicas. Permite moita máis resolución, non dependes de tanto da óptica que o que dependíamos ata agora, senón máis de unha grabación como en Full HD, por así decir. Para entendernos sería como pasar dunha imaxe normal a unha imaxe digital de alta calidade. Os 11 detidos no último operativo antidroga desenvolvido na comarca da Arousa pasaron hoxe a disposición xudicial en Muros. Todos eles son galegos. Os investigadores vincúlanos co alixo de case 4.000 kilos de cocaína localizado hai 2 semanas na Pobra, Demetrio. Sí, a última información que lles podemos trasladar a todos vostedes é que esta sí vai ser unha xornada moi longa porque nos confirman que hai apenas 50 minutos pasou a declarar o primeiro das 11 persoas detidas no marco desta operación o pasado mércores. Lembremos que as outras 3 persoas detidas o pasado día 13 xa ingresaron en prisión comunicada e sen fianza, esa orden que deu no seu día a xuíza deste xulgado daqui de Muros. Así que, como decíamos, esta vai ser unha xornada moi longa. Os 11 detidos chegaban en 5 vehículos da Policía Nacional, 4 furgóns e un coche patrulla a estes xulgados ás 12 en punto desta mesma mañá. E a Policía Nacional investiga en Ourense un roubo acontecido na Catedral. Os ladróns marcharon cun picaporte do ano 1713 dunha das portas da entrada principal. Os responsables do templo din que sería boa a instalación de cámaras na contorna para evitar que se repitan feitos como este.
Así lucía ata hai pouco a entrada principal da Catedral de Ourense, unha das 7 portas coas que conta o templo, e isto é o que nos atopamos agora. Hai que tendería que levar unha base como está aí ao lado tamén, unha especie de alicato, de tenazas. Os ladros fixeron segundo os picaportes de bronce destas portas restauradas hai tan só un par de anos e datadas en 1713. Para unha persona que entenda, pois ten un valor histórico, cultural de patrimonio, non? Se é para unha persona que non entende máis, pois un pouco escaso valor, non? Pero o valor principal é o da historia, da cultura, do patrimonio, non? A policía investiga xa o acontecido. Esta porta doita estar pechada non ser en días sinalados, polo que se percataron cando foron limpar. Aproximadamente tiene unos 300 años. Y bueno, nos dimos cuenta estos días pues que no estaba. Que se é a xente que non ten sentimientos que tanto lle dá unha tolada. A lo mejor habrá que tener un poquitín más de vigilancia. O problema, dinde da catedral, está no exterior, sobre todo polas noites, por iso propoñen a instalación de cámaras de vigilancia na contorna. Un cello para ter as cousas vigiladas, eso. Non só para estas roubos, sino para outras moitas cousas que suelen pasar aquí ao redor da catedral, sobre todo das noites, de insomnio, desas cousas todas, suelen pasar. Medidas coas que evitar novos danos a un dos edificios máis emblemáticos do patrimonio histórico da cidade. O 5 de maio de 1706, a erupción do volcán Montaña Negra sepultaba o porto de Garachico e boa parte da vila. Hoxe, nesta localidade do norte da illa de Tenerife, recreouse aquela emerxencia no que xa é o primeiro simulacro que ameaza volcánica que se fai en España. Ás 9 da mañá, a alerta por erupción volcánica chegaba aos dispositivos móviles de todos os residentes na illa canaria de Tenerife. Tamén os da localidade de Garachico, que comezaba a evacuar uns 200 habitantes da zona próxima ao porto, a mesma que hai 3 séculos acababa sepultada pola lava do volcán Montaña Negra. Ante una situación similar que se pudiera dar en el futuro, pues estar preparados ante ella para poder actuar con celeridad, con confianza también en la ciudadanía. O simulacro, en que participaron máis dun milleiro de persoas dos servizos de emerxencias, pretende poñer a proba os protocolos fronte á ameaza dunha erupción volcánica, incluindo a evacuación e o confinamento da poboación. Bastante agobiante viendo la situación de cómo sería si en un futuro próximo se explota el TEI, esperemos que no. Garachico é un dos 4 concellos que figuran en cor vermella nos plans de risco volcánico de Tenerife. A última erupción ocorrida nesta illa canaria foi a do volcán Chinllero en 1909 e durou 10 días. Os pais de varios rapaces de entre 13 e 15 anos que participaron nun campamento de verán en Áraba denuncian que os monitores ían sen roupa polas instalacións e duchábanse tamén espidos cos rapaces e rapazas. A nai dunha das nenas explicou que a súa filla regresou traumatizada do campamento e que necesitou axuda psicolóxica. A Policía Autonómica Vasca investiga o sucedido. Canto pode vivir un ser humano? Os avances en xenética ou nanotecnoloxía animan distintas investigacións que fan soñar coa inmortalidade ou promoven cuestionables melloras da especie. En Vigo comezou hoxe un congreso onde se discuten os límites entre a ética e a medicina. Falábano Putin e Xie parecía ciencia ficción, pero é unha realidade. En distintos lugares do mundo hai científicos e corporacións investigando como prolongar a vida. Mucho dinero puesto en investigación sobre cómo conseguir llegar a edades más avanzadas con buena salud. Mucho dinero. Sobre todo muchas empresas que están invirtiendo en productos biotecnológicos con la finalidad de ampliar la esperanza de vida, de intentar vivir más y mejor, incluso indefinidamente. É unha liña do transhumanismo, a corrente que pretende mellorar a raza humana a través da ciencia, coa xenética ou a nanomedicina. Evidentemente motiva un enorme debate ético. El intentar, digamos, obtener una raza nueva de seres humanos con una serie de características. Primero, ¿quién decide qué características son mejores o peores? Segundo, ¿a quién le va, digamos, a beneficiar eso? Es la generación de una sociedad donde las diferencias sociales sean en virtud de las diferencias genéticas y lo que uno se puede aplicar o no se puede aplicar porque lo puede adquirir o no lo puede adquirir. Disto alertan no Congreso da Asociación Española de Bioética que se celebra en Vigo. Tamén, e non é fantasía, dos experimentos para xestar un embrión nun útero artificial, crear humanos nunha máquina.
Os avances tecnolóxicos están cambiando o traballo de oftalmólogos. Un novo microscopio da Casa Leica incorpora visión directa en 3D en pantallas de alta resolución. O seu lanzamento internacional fíxose no Congreso da Sociedade Española de Oftalmoloxía, que se celebra estes días en Santiago. Os profesionais destacan a mellora que van supoñer as pantallas e a mellora tamén da imaxe nas intervencións cirúrxicas. Incorporamos esas mismas pantallas 3D integradas en un oftalmoscopio para generar una realidad más inmersiva al cirujano y permitirle muchísimo más control de la cirugía. Permite operar en pantalla, o que non fai que a postura poda ser erguida, non solamente mirando de cara abaixo para o microscopio, non? E ademais permite moita máis resolución. Estes que ven nas imaxes son os astronautas chineses da misión Xianzhou 20. Acaban de completar a súa cuarta camiñada espacial fora da estación. 2 tripulantes saíron no exterior do módulo e traballaron fora da nave durante máis de 6 horas coa colaboración doutro compañeiro que estaba no interior. Sen dúbida, un novo avance na carreira espacial internacional. E hoxe notamos un lixeiro descenso das temperaturas máximas en Galicia, pero seguen os ceos maioritariamente despexados. Podémolo ver na imaxe en directo dende a Coruña. Durante a tarde entrarán nubes altas. A máxima na cidade herculina será hoxe de 22 graus. Un grao máis terán de máxima no Grove, 23, onde a esta hora loce o sol con ceos despexados. Son imaxes en directo das cámaras que teñen a súa disposición na nosa páxina g24.gal. Primeira visita oficial da princesa Leonor a Navarra para reforzar o vínculo por un dos títulos que ostenta. Tamén é princesa de Viana. Acompañada dos reis, hoxe estarán nesa localidade. Estas imaxes son de Pamplona, onde visitaron o concello e alí congregouse un grupo de xente para ver a súa chegada. A familia real ten unha axenda intensa de 2 días na comunidade foral. Visitarán os puntos máis emblemáticos de Navarra, como o Mosteiro de Leire. O Día Europeo das Linguas celebrouse no Congreso dos Deputados. No acto, a presidenta Armengol sublinou a importancia de educar na lingua materna para lograr unha aprendizaxe de calidade. O ministro de Memoria Democrática anunciou a creación dun consello e dunha oficina para impulsar as linguas minorizadas durante a ditadura franquista. Falouse tamén da importancia do mundo digital no futuro dos idiomas, nun debate en que participou Prado Rúa, unha creadora de contido de Ourense con decenas de miles de seguidores en Bos Aires. E Lugo xa quenta motores para as festas do San Froilán. Esta tarde abren o recinto feiral e as casetas do polvo, Paula. Pois Santi, aquí ainda se están preparando eses últimos detalles, porque a pesar de estar a unha semana desa grande festividade do San Froilán aquí na cidade de Lugo, vai abrir xa esta tarde este recinto feiral no que, por certo, hai ata 177 actividades distintas para lucenses e tamén para visitantes, entre tómbolas, atraccións e tamén as casetas do polvo, que, por certo, van a abrir hoxe, pero non darán de comer aos comensais ata mañá ao mediodía, ata que pasen 24 horas, así o decidiron. E tamén hai cambios con esta apertura no tráfico e na circulación, e que a Rúa de Ribadeo súmase a esas que están alrededor do Parque de Rosalía de Castro e que van estar pechadas e vai estar prohibido aparcar ata o 16 de outubro. O programa oficial das festas do San Froilán comezará o vindeiro 4 de outubro, pero o recinto feiral vai estar aberto ao público dende este último venres de setembro. Entre atraccións e tómbolas, son máis de medio cento de barracas, coa Nora como principal novidade este ano. Esa é unha Nora de 45 metros, como el eje lleva 50, pero cada cabina coge 4 personas adultos, puede ser 4 adultos y un niño. La atracción Grand Prix lleva viniendo este año, hace el 25 aniversario, ininterrumpidamente, que lleva viniendo a Lugo, y todos los años con mucho éxito. Haciendo buen tiempo, no tiene casi fallo esta feria, porque suele acudir bastante gente, ¿sabes? Pero claro, son fechas ya muy señaladas y el tiempo influye mucho. Tamén comezan a funcionar os máis de 120 postos de venda instalados na feira. E, por suposto, as tradicionais casetas do polvo, que inician a súa actividade tamén este venres para comezar a atender os comensais durante a fin de semana. Nos, en principio, temos pensado abrir mañá. Estamos collendo xa as reservas. E mañá a mediodía, en principio, abriremos. Debido ao falecemento do concelleiro Pablo Permuy,
O Concello de Lugo decretou 3 días de loito oficial, polo que non haberá música no recinto feiral ata mañá do domingo. Na Coruña xa está todo a punto para os 2 concertos que Quevedo vai ofrecer no Coliseum esta fin de semana. O artista canario ten case todas as entradas vendidas, máis de 20.000. Moitos dos seus fans xa están facendo cola para poder estar sabela en primeira liña. En primeira liña estamos nós, a primeira que chegou leva aquí 24 horas esperando para ser a primeira en entrar. Case ao mesmo tempo 20 horas leva Roque e tamén o seu compañeiro. Estar en primeira fila, ademais de dar acceso de primeiros ao concerto, implica tamén plans. E o plan de Roque pasa por este rotulador, este, digamos, medio xigante real de Quevedo. Contanos cal é o teu plan en primeira fila con este rotulador e esta imaxe de Quevedo. O meu plan é, cando acabe ou cando pille algún membro do seu equipo, que coñezo algún xa das redes sociais, pois pedirlle se Quevedo pode firmar meu brazo para poder facerme unha firma. E despois tatuarme, claro. Pois que teñas moita sorte. O plan de Roque pasa porque Quevedo se fixe neste moneco grande desde primeira fila, lle dé ao rotulador, lle firme no brazo e a partir de aí levar ese brazo firmado por Quevedo con este rotulador a facer unha tatuaxe. Hai máis plans nas primeiras filas. Iago non tiña, agora imos ver a Iago non tiña plan para hoxe previsto, pero xurdiulle a posibilidade de mercar unha entrada pola internet na reventa. Sí, bueno, yo compré la entrada en TikTok, que me salió porque venían todos mis amigos y no tenía nada que hacer por la tarde, entonces le hablé a la chica, le compré la entrada y pues estoy aquí. Pois xa ten plan, máis plans. Hai outro plan tamén en primeira fila. Unha rapaza máis pequena que vemos de momento entre as máis de 100 persoas que están aquí esperando. Leire, que non quere sair, está de espaldas, vemos que leva unha gorra. O plan das súas compañeiras é subila ao escenario e que Quevedo a saúde e baile con ela se pode ser. Máis plans. Cristina tiña que traballar hoxe, pero vai acompañar a súa filla neste concerto. Hola, Cristina. Hola, boas tardes. Ese é o teu plan? Este é o meu plan, acompañar hoxe a miña filla e vela disfrutar. Non é todo exixir, tamén temos que interactuar con eles e disfrutar dos seus gustos. Bueno, pues vemos que hai plans para todos os gustos, sabemos os plans dos fans e das fans de Quevedo, tamén sabemos algo do plan de Quevedo, xa está na Coruña, esta mañá estivo facendo deporte por Riazor e agora o seu plan é comer tenreira galega con pulpo. A partir das 8:30 abren as portas máis de 10.000 persoas esta noite, que toda a xente, por exemplo, que vive en Betanzos. Entre hoxe e mañá, 21.000 persoas, e entre esas 21.000 hai 1.000 que repiten, que van ao concerto de Quevedo esta noite e tamén mañá. O fenómeno fan non é novidade no Coliseum coruñés. Un dos habituais é Alejandro Sanz. Estas son imaxes dun dos seus concertos neste recinto, o que ofreceu no ano 1995. Nel repetíanse as escenas xa clásicas de aglomeracións, carreiras, nervios e moitos berros. Importantes novidades no lugar dende esta noite. Xosé Antonio Touriñán volve convertido nun arranxador. Non só vai amañar o programa, senón que tamén visitará por sorpresa calquera casa de Galicia que el considere que precisa dos seus servizos. Parecía que estaba todo listo para a nova temporada no lugar. Agora tes todo. Vale, perfecto. E como xa firmaches todo, chaves. Aquí tes as túas chaves do novo plató de lugar. Moi ben. Pero, male aos traballos da nosa arquitecta de cabeceira, Rosa Facal, no lugar aínda hai moito que compoñer. Así que buscaron un arranxador profesional e atopar unha empresa viuda de Lalo Penelas. Hoxe descubrirán no programa que a fronte deste negocio está nada menos que Xosé Antonio Touriñán. É unha emerxencia ou algo, non é? Sí, é que non me vai, a televisión non me vai. A onde quere que lle vaya? Dígame. Cada venres Touriñán amosará o resultado das súas obras. Todo apunta ao desastre, non só no lugar, senón tamén en calquera casa que se lle ocurra visitar por sorpresa. Hai que estar atentos. Creo que non vai ser a única sorpresa de esta noite no lugar. Imos co tempo, falamos dun ambiente moi aberto, moi tranquilo. É certo que foron entrando nubes altas que son as que anuncian cambios a partir de mañá porque chega esa borrasca que levamos falando toda a semana, Gabriel, que vai deixar algunha chuvieira na tarde, mesmo algunha tormenta, caen un pouco as temperaturas. Esta tarde, moita nube alta, a última hora pode entrar algunha nube máis baixiña e os ventos do sur e do oeste xa nos anuncian eses cambios previstos para mañá. Aínda así, temperaturas xeitosas, agradables, non van cambiar
cambiar demasiado, fíxense nas cidades galegas, mesmo de novo alrededor dos 28 graus pois na Coruña, e con eses ventos do sur no terzo norte ainda poderían subir un pouquiño máis. Na Coruña 23 e veremos se chega pois aos 25, como sempre. Despois de Gustavo e a información deportiva, contamos como ven a fin de semana, falaremos de Gabriel e tamén do anticiclón que vai predominar polo menos para o primeiro treito da próxima semana. Adeus a tradicional rosca de Reis da Coruña. A pastelería Glacé baixa definitivamente a súa reixa este domingo. As portas do negocio, con 6 décadas de historia, amoréanse estes días dúcias de coruñeses para conseguir as súas derradeiras roscas. Algúns mesmo están a mercar para conxelar e consumir no Nadal. A información continúa en G24 e G24play.gal. En os deportes, Gustavo, houbo partido europeo do Celta. Así é, Antía, derrota por 2-1 diante do Stuttgart no tempo dos deportes. En apenas 4 minutos veremos os goles e as reaccións do acontecido no encontro.